Ademais de coñecer o resultado dos traballos de reparación dos pantaláns nos que Portos investiu 250.000 euros, a titular do ente autonómico supervisou a marcha das obras de construción dos departamentos de usuarios que se están a executar o carón da lonxa, que suporán un investimento de 2 millóns. Susana Lenguas adiantou tamén outras actuacións que se acometerán de xeito inminente, como a renovación da pavimentación e outras melloras en materia de seguridade. Y aparte queríamos también poner en conocimiento que hemos licitado recientemente un proyecto de 1.200.000 euros para renovación de pavimentos en 10 puertos de 10 puertos autonómicos y que bueno, uno de los que vamos a actuar es en el puerto de Rianxo, ¿no? Toda la zona de los pantalanes de Mejillonero se van a restituir todo el pavimento y otras pequeñas actuaciones de seguridad relacionadas con la seguridad, ¿no? Tras percorrer as instalacións portuarias, a presidenta mantivo unha xuntanza co patrón maior da confraría e representantes de asociacións de mexilloeiros para coñecer as principais demandas destes colectivos de cara ao cambio de emprazamento do náutico. O náutico cambia para a fachada marítima, nos quedamos sin varias. Un exemplo é a rampa, esta que está diante do taberneiro, quedamos sin ela, en principio para descargar, que é unha das máis importantes que temos, e despois quedamos sin o tema de descarga de mexillón. Tanto dende o sector como dende o propio Concello agradeceron o interese da presidenta por coñecer as necesidades reais do Porto Rianxeiro para enfocar os investimentos públicos ás obras que contribúan a mellorar as condicións de traballo dos profesionais do mar.